Hai moito tempo que nin nos libros máis vellos do Salón do Libro saben de canto tempo estamos a falar. Tanto tempo que casi nin me acordo que tiña que contar. Sí, nun lugar moi pero que moi afastado, máis aló da Patagonia e moito máis aló que Puntís. Houve un reino onde a xente estaba furiosa e atacaba ao seu veciño lanzándolle unha vaca sen dubidar un segundo. Un lugar onde os coellos eran o peor inimigo do ser humano e as mulleres se flotaban na auga como a un ganso, eran unhas meigas. Un lugar onde os cabaleiros dicían ni, era o reino de Rocanrola. Benvidos, amigos, ao reino de Rocanrola. Eu son o rei Slash. Salve, rei Slash, rei de Rocanrola. Meus queridos cabaleiros, sodes o único que me queda para combater as desgracias que axitan o meu pobre reino. Ao povo non lle gusta que lancen vacas en catapultas e rebelanse contra mí. ¡Qué desgraciado! ¡Malditos! ¡Ah! A ese lle sumamos os coellos asesinos. Troll na ponte, que Paco marchou do Pazo da Cultura e agora o peor. Meigas, meigas, meigas! Non paran de botar mal de ollo! Non pode ser, señor. Non se preocupe, señor. Cazaremos as meigas, traremos a Paco de volta e mataremos os coellos. Ou aínda mellor, cortaremoslle a cabeza, señor. Botaremos a Paco os coellos e salvaremos as meigas. Ou aínda mellor, traeremos as meigas e marcharemos con Paco a comer coello. Non, non, basta! O que preciso que me traigades o santo grial da música, a ferramenta definitiva para facerme rico e poderoso, a gaita eléctrica de Evia. A gaita eléctrica de Evia. Sí, así poderei encher as arcas do reino facendo cancións nocturnas que xeren moitos dereitos de autor. Sí! ¡Viva noso rei! ¡Viva! Pero non será doado, teredes que atravesar a ponte de Randes e pagarlle o vento troll. Sí, señor. Teredes que deixar atrás os grandes campos de nabos e atravesar o bosque de meigas asesinas. ¡Meigas! Sí, señor, acabaremos coas meigas. E por último, teredes que enganar a un malvado mago Evia que intentará confundirvos para que non levedes a súa gaita prezada. Sí, señor, traeremos a gaita de volta ao reino de Rocanrola. Así comezou unha aventura onde os nosos nobres cabaleiros dos rock and roll partiron lixeiros e feroces para enfrentarse co seu destino. Foi un camiño duro, cheo de perigos, penas e malestares, pero ao final cumprirían co seu cometido. Tede coidado, compañeiros. Din que a ponte está custodiada por Alberto Troll, que fai pagar un peaxe imposible a todo aquel que se atreva a cruzar. Danme moito medo os trolls. E sobre todo pagar
4 euros por circular 15 kilómetros. Para pasar esta ponte tens que pagar o peaxe ou me vou facer con todos vos un plato de potaxe. Non nos como, señor Troll, pero unha cousiña. As palabras rematadas en alxe son femininas, sería a peaxe. Para pasar esta ponte tedes que pagar a peaxe ou me vou facer con todos vos un plato de potaxe. Non os alborices, señor Troll. Non ves que está colocando mal o pronome. Dice voume, voume. Para pasar esta ponte tens que pagar a peaxe ou voume facer con todos vos un plato de potaxe. Por favor, señor Troll, non perda calma. É que está empregando un castelanismo. Dice prato e non plato. Señor Troll, teña o libro de normas do idioma galego. A ver se lle axuda un pouco. E se non lle importa, imos ir pasando. Tenéis que aprenderme estas normas para que non me poidan trolear. Ben, rapazos, xa estamos pretos. Andade al loro. Sí, xa estamos preto. Parade. Señor, e vostede quen é? Eu? Son o mago Leroy. ¡Ah, Merlín! Non, Leroy as cegas! Mirade, o grupo das migas asesinas. Atentos, rapaces, temos que collerlas desprevidas. Alto, no nome do rei Slash. Xa estamos fartas, sodes uns pesados, non somos meigas, somos científicas. Pero mira que sodes incultos. Estamos traballando con unha fórmula para terminar coa fame no mundo. Vos todos solucionades queimándonos ou colgándonos por medo a que se descubra que somos máis listas ca vos. Sí, e tamén facemos un guiso de coello meicado que sabe moi ben, pero iso é outra historia. Para que nos entendades, imos deixalo claro cantando unha canción, a ver se así nos deixades tranquilas. ¡Pesados!
Escoitade, é a gaita do malvado Evia. Seguro que está detrás desa porta. Imos a por él. Ei, amigos, estaba esperando por vos. Pasade, pasade, poñedevos cómodos, eide collendo uns dereitos de autor. Non escoitedes! É perverso e malvado! Non te preocupes, Leroy, para ti tamén teño unha sorpresa. Vou colocar as túas cancións en bricolaxe pola noite nunha cadea de televisión famosa. Vas de forrar. Bueno, mirando ben, quizá o mago Evia tampouco é tan malo. Claro, amigos, o rei Slash va predicando rock and roll por aí, pero él é o verdadeiro inimigo. Quedadevos aquí comigo e toquemos as nosas gaitas. Aprende a dialogar, escoita este cantar, guarda dinamita pra mañá. Todo sempre chega ao final. Todo sempre chega ao final. Que non é outro día, todo saiu fatal. Nunha paneca nobrita. Botar o dedo chollo por no ter Instagram. E un piano esmagou o teu pulmón. Todo sempre chega ao final. Todo sempre chega ao final. Estamos en maio, proclan vai rematar, o ensino así non vai consolidar. Pero non pasa nada, que isto é o final. Imos todos xuntos a cantar. Todo sempre chega ao final. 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 Fixaches os deberes? Sí, mamá. Cambiaches os calzóns e puseches os tirantes de tirolés? Sí, mamá. Practicaches un pouco yodel? Sí, mamá. E miren unha cousa que che quero dicir. Esa música que ois, tan horrible, non poderás escoitar a nosa música e coñecer a nosa cultura. Mira un vídeo do teu avó. Pero a mí a música que me gusta é a música do demo, música de Satán. Ai, Dios mío, que vou facer con este rapaz?
A ver, Franquesteiciño, tens que coñecer a música dos teus avós, a tradición que che levou a ser o que somos hoxe en día. Non ves que a cultura é a forma que ten a sociedade para prosperar? Estou farto, non podo máis, todo o día escoitando yodel. Quero viaxar e coñecer mundo, quero saber que música se fai fora. Eu o que quero é facer rock and roll! Boas noites, meu señor. O sol xa se puxo, a luz da lúa inunda o ceo. É hora de erguerse. Ai, querido esbirro, toda a eternidade neste castelo. Non teñes ganas unha escapadiña? Pero, señor, lembrese da última vez que fomos á playa, empeñouse en ir a Benidorm e acabamos rodeados de xente moi extraña. Ai, e que de bailes botamos, que tempos. Non esqueza o seu cometido, é o garda das tebras. Este castelo é unha fortaleza impenetrable do mal. Xa o sei. E dá moito traballo sempre telo fermoso, non podemos permitirnos unhas vacacións. Amigo Renfield, ten sempre tan pragmático. Sabes, dedico a viaxar, non podo estar sempre escoitando as mesmas pezas musicais. Un melómano como a mí necesita escoitar novos sons. Agardamos visita, meu señor. Non que eu saiba. Corre a abrir a porta, encántame as visitas. Adiante, empurre a porta. Pero Frankenstein, tantísimo tempo, que tal a familia? Ben, todo ben. Pero sabes, ia a cambiar de aires. Tanto yodel está volvéndome tolo. Ja. Que casualidade este na vida. Xusto le estaba contando a meu amigo Renfield as gañas que tenía dunha escapada. Pasan poucas cousas en Transilvania últimamente. Pois xusto, eu viñen aquí a escoitar un pouco de rock and roll. Cántame, Drácula, cántame unha das túas cancións. Ai, pequeno Frank, moito che gustaban estas cancións cando eras novo, pero sabes, estou un pouco canso delas. Que che parece se cantamos e despois vamos a escapada? Se vamos a coñecer novos sons, seguro que podo mellorar. Paréceme xenial! Papi
chalupa. Son moderno, son eterno, eu estou pasando ben. Son vampiro con melena, son Drácula, yeye, Drácula, yeye, Drácula, yeye, Drácula, yeye, Drácula, yeye. Me durmo en la tarde viendo televisión, miro a televisión y como queixo. Por las noites cando saio son morrendo, nos intentos se comunico feliceiro. Son moderno, son eterno, eu estou pasando ben. Son vampiro con melena, soy un Drácula, yeye, Drácula, yeye, Drácula, yeye, Drácula, yeye, Drácula, yeye. Dios mío, que verdor! Isto sí que é frondoso e non as pradeiras dos Alpes. Sí, moi bonito. Pero acabo de ver unha araña que tiña máis sangue que veo eu 2 días, mima, que fama me entrou. Tranquilo, seguro que cando cheguemos ao pantano estarán nos esperando unha boa merenda. Sí, pero sabes o que pasa? Non hai cobertura. E é todo igual. A miña orientación perderse nesos 300 anos sen sair do castelo. Non andaremos as voltas, verdade? Pois igual sí, estas árbores soanme, pero non te preocupes, todos os caminos levan a Roma, e dende Roma malo será. Pois tamén é verdade. Anda, Fran, que se encanta un pouco de llode e con ese chorro de voz escoítanos os tancuntis e veñen buscarnos. Veña, está ben. Yodelei, yodelei, Dios mío, que chorro de voz, tes vos pulmóns, amigo. Home, mira quen está aquí. Menos mal que nos atoupas. Levamos un rato as voltas. criatura, que alegría verte. Ala, xa está. E guardade un pouco de alegría para a festa, que teño un bo belén montado para vos. Ademais, van vir tocar uns colegas. Ai, amigo, a verdade é que aquí respirase diferente. Estou moi inspirado. Poderes enseñarme algo da túa música nestes días? Es que estou un pouco atrancado. Por suposto, amigo Drácula, pero justo cando me chamachedes estaba preparando as miñas vacacións para o lugar onde comezou todo. Estaría encantado de levar compañía. Cada vez se poñen máis estrictos nas aduanas cos monstros e as criaturas. Deberíais vivir conmigo ao pantano. É moi tranquilo, xa sabedes, escoitar o son da natureza, deixarse levar por ela, sentídelo. Chegamos a tempo para na cantina no cocía unha vara de bambú. Ali estaba a fruta de levaban roendo máis dunha hora. Saúdos apertas, bicos, a señora está ronda, está paga que bote por fora. Vai o paso doble e outro de Shakira, racho coa festa, non mira, mira. Se queres facelo comigo, bailo, gústame a cumbia, gústame o bailo. Trae o sabor pero xa bacano, non queres comelo pero vas empezando. Se queres facelo comigo, bailo, gústame a cumbia, gústame o bailo. Trae o sabor pero xa bacano, non queres comelo pero vas empezando. Chegamos a tempo
Escoítote, sí. Vaya tecnoloxía, Ai, amigo, neste tempo que levamos encerrados non sabes cantas veces rememorei a nosa viaxe. Tranquilo, amigo. Son tempos para a calma. Xa tendremos tempo para viaxar e viaxar. Xa, dame moita rabia. A de aventuras que nos estamos perdendo. Oiches, eso sí que non, Acaso non podes ter aventuras desde a casa? Si, pero non é o mesmo. Lembrastes da miña amiga momia? Que che falei dela moito? Pois resulta que a chamei outro día e contei as nosas aventuras. Quere coñecerte. Ai, si, pois agora a ver como facemos. Por que vai estar complicado? Ou moi de pouco café. Pero ti non ves que estamos en 2020? Que é o mellor ano para que pasen estas cousas? Que vivimos rodeados de tecnoloxía. Agarda un intre. Hola. Hola, momia, que ilusión coñecerte. Sí, igualmente, Frankie. Drácula faloume moito de ti e das vosas aventuras, de que buscabades inspiración para as vosas cancións. Así que preguntábame se vos apetecería coñecer un pouco máis da miña cultura. Falei cunhas cantas compañeiras e estaríamos dispostas a facervos unha demostración online. Que? En serio? Biches, métote Exipto enteiro na casa. E África se fai falta. Hai que sorrir e disfrutar. Que dentro do malo, todos somos moi afortunados. Agora, atende que empezan. Walk like an Egyptian,